O Castro da Lúa de Rianxo, antigamente coñecido como Castelo da Torre, alberga dende esta mañá tres paneis explicativos que dan a coñecer a traxectoria, a importancia e a relación que con outras cidades como é a de Compostela tivo Castro na antiguidade e que actualmente fai deste unha reliquia arqueolóxica de moito valor para Galicia. Queríamos presentar tamén o traballo realizado de sinalización no Castelo da Torre, comúnmente ou cunha definición máis romántica nos últimos anos se lle ven chamando Castelo da Lúa, mas bueno, no seu momento foi castelo, os veciños coñecíano co outro nome. En todo caso, era unha fortaleza marítima e o que quixemos con esta sinalización, con este pequeno proxecto, é de algún xeito que a xente identifique as ruínas. Ás veces é difícil, sobre todo cando son achados así arqueolóxicos, pois entender o que realmente está aí. Aquí pois había unha fortaleza que no seu momento pois chegou incluso a suministrar alimentación, tivo seu relación comercial co Castelo da Rocha en Compostela. Trátase dun proxecto de sinalización no que unha serie de arqueólogos profesionais estudaron as características do castro para poder reflexar da mellor forma posible a súa importancia nos paneis. O Castelo da Lúa ten un valor histórico moi singular. Por un lado, o punto dende o punto de vista espacial, do punto xeográfico onde se empraza nunha zona xusto na desembocadura do río Té e sobre todo collendo unha amplia visibilidade sobre a zona de Rianxo e o que vemos da parte da Ría de Arousa. Un traballo financiado pola Deputación da Coruña a través dun proxecto de dinamización turística que ascende a 5.000 euros. Adolfo Muiños quixo aproveitar a ocasión para denunciar o abandono da Consellería de Cultura sobre o castro. Foi no ano 2007 cando se levaron a cabo traballos de restauración e posta en valor e cando dende a Consellería se tiña previsto destinar unha cifra de 150.000 euros para a recuperación da fortaleza. Unha cantidade que despois de 8 anos aínda non chegou a Rianxo. O seu día invertiu unha cantidade próxima a chegada aos 150.000 euros, pero había unhas cantidades superiores destinadas a este proxecto que non se chegaron a executar. A segunda fase posteriores de adecentamento. Agardemos pois agora que despois deste pequeno impulso que recibe tamén con estas pequenas paneis e tamén a entrevista que vamos solicitar un pouco para lembrarlles que este castelo está pendente desa restauración, pois que tamén se active o segundo plan. Adolfo asegura que nas vindeiras semanas se porá en contacto co responsables do goberno para lembrar que o castelo está pendente desta restauración.